pensaban que Paco y David iban a estar solos, estaba muy equivocado. Si pensaba que a dignidad los trabajadores de Citroën, honradez y sobre todo o compañerismo, dos muros para adentro, no estaban vivos, están vivos y están aquí. No solo aquí, sino incluso la Federación Sindical Mundial. Ahí están los compañeros de Cluster. No le están permitiendo ni por el amor de que este cabezón que tenemos aquí, este señor Zedón, leve a su ideología fascista al resto del sector. ¡Transmisión! ¡Despedida! ¡Transmisión! Nos con esta acción queríamos visualizar o problema que estamos tendo no sector da automoción que Ciaga é unha parte responsable como sector. En este momento estamos contando con varios despidos en empresas de automoción, como sería o caso de Antolín, e o que é máis agravante, o caso de Citroën, que é o que va a marcar a dinámica cara a futuro de como se van a producir a partir de toda actividade laboral. Para nós é bastante grave, tal como se fixeron os feitos do despido destes dous compañeiros, porque en ningún momento Citroën quiso buscar unha salida. ¿No? Simplemente isto é unha maneira de amedrentar con as novas cargas de traballo, unhos ritmos cada vez moito máis brutales de traballo, que o que fan é xogar con nosa saúde. ¿No? E ante iso, estas direccións, o único que plantean non é, son medidas paliativas, sino é represión pura e dura. Bueno, además habría que añadir que este Dirección de Recursos Humanos, que vende Madrid, Villaverde, onde ali se fixo unha reestructuración moi forte, 2.000 empregados na rúa, e entendemos que ven a facer o mesmo aquí. Empeza para reprimir os sindicatos máis combativos, os que de verdade plantan cara, a CIGA. Queremos avisar aos traballadores de Citroën e ao resto dos traballadores da automoción de que isto non é un feito aislado, de que isto é só a punta do iceberg do que vai pasar aquí e de que máis nos vale estar preparados para a próxima reconversión de Citroën. Con este acto que non vamos a permitir que se siga facendo o que se está facendo no sector da automoción en canto aos despidos, tanto, volvo a repetir, como se viñeron facendo no grupo Antolín, tanto en Valadares como en Porriño e agora en Citroën desde hai polo menos 20 ou 25 días. Non? Isto é un toque de atención para que todo o mundo se poña as pilas e para que estean atentos de que se siguen neste camiño pois van a ter a resposta que merecen por parte da CIGA. ¡Paco e David! ¡Somos todos! ¡Os esobeles! ¡Mañan poder sentir! ¡Os esobeles! ¡Mañan poder sentir! Como pode ser que este grupo, non? Que ten acordos por haber e sin haber, non? E milleiros de documentos firmados, non? Teño frente un director de recursos humanos onde as súas ideales sean falangistas, non? Que teñan os ideales que están da época das épocas medias, é dicir, daquela que de noite na clandestinidade pois desaparecían moitas veces traballadores, incluso homes, non, das súas casas e non volvían a aparecer, non? Pois ben, eso é o de extrañar, non? Ese é realmente o perfil deste señor, non? O señor Cedrón. Un home que incluso ahora pues, se dedica polas noites a dar órdenes para reprimir incluso a liberdade sindical de uns cartaces, uns papeles, unhas follas informativas, pues, arrancalas dos tabueiros, e si, sin máis e sin menos. Pero xa digo, todo facendo como da época aquela medieval das ideas falangistas, ¿no? De noite, na clandestinidade, e de tal maneira que sin deixar huella, como dice o outro. Compañeros, pola rendición de Paco e David, ¡vivo de la ciudad!